conto clásico máis famoso fala dunha familia que ten marginalizada a persoa máis bella da familia, a avó, nunha casa no medio do bosque, apartada do núcleo familiar. O primeiro valor é este xa. Os vellos estorban, hai que mandarlos ao carallo onde non deben nada. Eso por que lle vas contar esos contos aos meniños? Despois, a esta vella, a esta señora, mandanlle diariamente os alimentos. Según o conto infantil, é unha tarta de arandos con unha xerriña de mel, que é inconveniente para unha vella polo azúcar, porque pode ter problemas de diabetes. E segundo o conto clásico medieval, o que lle mandan á señora é feixón con pé de porco e tousiño, que tampouco é bon polo colesterol. Quen lle leva os alimentos? Un profesional do transporte de alimentos? Non. Leva yo a persoa máis nova da familia. Unha meniña que acaba de ter a súa primeira menstruación e vai no anunciando cunha carapucha vermella na cabeza, que era como na idade media se anunciaba que xa chegaran a esa idade. Este conto horroroso xa sabedes como acaba, co asesinato dun animal en vías de extinción que debemos proteger. E vos queredes que se lle transmitan estes valores aos vosos fillos? Os vellos estorban ou hai que alimentarse inadecuadamente, hai que explotar o traballo infantil, hai que poñer inutilmente en peligro unha rapaza na súa recente madurez sexual. Que é isto? E digo os vosos fillos porque eu non podo ter fillos, non teño, e non podo telos, pero vamos, isto non é un drama, unha cousa que eu teño perfectamente asumido, porque isto ven dunha enfermedade, porque non ter fillos non é unha enfermedade, ven dunha característica biolóxica que a mí xa me ven de familia, xa meu pai non podía ter fillos. Bueno, outra historia, por exemplo, hai unha historia que